Traxedia na praia da Lanzada. Un home de 78 anos faleceu este mediodía mentres nadaba no mar. Aínda que foi rescatado da auga cando estaba inconsciente, non se puido facer nada por salvarlle a vida. Que tal? Moi boa noite. Repasamos outras novas do día en titulares. Terceira xornada de folga dos traballadores de Aludec. Hoxe o cadro de persoal trasladou as súas protestas ao centro de Pontevedra. Portodoson ampliará a súa senda litoral cunha pasarela entre Fonforrón e Arnela. O proxecto, cun investimento de 200.000 euros, será financiado con fondos europeos. Nace un grupo de traballo en Ribadumia relacionado co enoturismo intelixente. O obxectivo é estudar a xestión do sector de xeito sustentable e baseado en datos. Arranca en Ribeira o encontro de embarcacións tradicionais. Esta edición conta con maior presenza internacional, con delegacións procedentes de diversos puntos de Europa ou mesmo de Chile. A praia do Campanario acollerá a segunda romaría Lombos do Ulla. Será o sábado 26 de xullo, ofrecendo música, teatro, poesía e unha visita guiada aos petróglifos dos Bayotes. Estamos nas novas do día. Comezamos. Un home de 78 anos, veciño de Lugo, faleceu este mediodía na praia da Lanzada, no concello do Grove. Estaba a nadar cun amigo que foi quen deu a voz de alarma. O falecido foi rescatado inconsciente da auga tanto polo seu acompañante como por outros bañistas que se atopaban na zona. Tamén acudiron os socorristas do Areal, que no momento estaban a abrir o posto de vixilancia. Ademais, ata a Lanzada desprazáronse efectivos do Servizo de Emerxencias do Grove, que prestaron as primeiras atencións á vítima ata a chegada da ambulancia. Aínda que intentaron recuperar o home coas manobras de reanimación, finalmente só puideron certificar a súa morte. Dende o Concello Meco explican que aínda se descoñecen con exactitude as causas do falecemento, polo que polo de momento se contempla como un afogamento. Ademais, dende o goberno local recordan que esta é a cuarta intervención que teñen que realizar os socorristas nas últimas semanas. Nos tres primeiros casos foron persoas que foron arrastradas polas correntes do mar da Lanzada. A cuarta foi a de hoxe, na que lamentablemente non se puido facer nada por salvar a vida do home. O Tribunal Supremo vende desestimar o recurso presentado pola empresa Suministros de Bajo Coste contra o derrube da gasolineira de Xarás. A estación de servizo de baixo custo botou o peche en outubro de 2023 por mandato xudicial, despois de que unha sentenza anulase a licenza concedida polo Concello para a construción da gasolineira que levaba funcionando preto dunha década. Un ano despois, o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia confirmaba esta resolución. O Concello de Ribeira deberá asumir o pago da indemnización á empresa propietaria, así como os custos do proxecto de demolición, que poderían supoñer un desembolso próximo ao 1.000.000 de euros. Na súa terceira xornada de folga, os traballadores de Aludec levaron as súas protestas ao centro de Pontevedra. O cadro de persoal percorreu o centro da cidade para chamar a atención sobre as súas reclamacións. Piden salarios xustos e condicións laborais dignas nos centros de traballo da empresa. Mañá están convocados a unha nova reunión coa dirección para intentar avanzar nas negociacións. Multitudinaria mobilización dos traballadores de Aludec. Hoxe foi a terceira xornada de folga convocada pola CIGA e decidiron trasladar as súas protestas ao centro de Pontevedra. Reclaman salarios xustos e condicións laborais dignas. Desde fai moitos anos xa os traballadores teñen asumido que eran os que estaban en peores condicións do sector. Hai que recorrer todas as plantas, convencer, pero chegar a este grado de convencemento e de que paren a 5 plantas dunha forma clarísima, pois, bueno, pois está aí o traballo feito polo comité e está por aí tamén a situación que teñen as traballadoras de descontento coa empresa. Chaman especialmente a atención sobre a situación laboral e salarial nos grupos profesionais inferiores. Cualifícana como precaria e discriminatoria. Estamos na negociación e o que nos está aportando a empresa son unhas cantidades que non satisfacen as pretensións que temos. Levamos moitos anos sin recuperar o poder adquisitivo
a condicións de precariedade e de injusticia e de clasismo por parte da empresa, bueno, pois están aí. E nesta folga o que se demostrou é que a plantilla non aguantaba máis. As 5 plantas están completamente cerradas. A Ludec conta con centros produtivos en Portugal, México, Estados Unidos, no polígono Pontevedrés do Campiño e na Reigosa, en Ponte Caldelas. Dos 900 traballadores que integran a empresa, ao redor de 300 son contratados a través de empresas de traballo temporal. Estamos moi cansados e os compañeiros, todos os compañeiros estamos moi cansados. Isto xa non é unha nave, outra nave, non, agora é todos a unha pedindo un mínimo ridículo que sabemos perfectamente que poden asumir. E cárganos un montón de personal de TT. Non hai un compañeiro que non pasara de TT, compañeiras de 15 anos, de 20 anos que mandáronse para a súa casa non fai moito tempo, e isto, ao final, é un cúmulo de moitos anos aguantando moitas cousas. Un protocolo claro de promoción para poder optar a diferentes postos, un plan de formación ou un sistema de rotación de postos para evitar lesións son outras das demandas do cadro de persoal. Está previsto que este venres se volvan reunir coa empresa para intentar avanzar nas negociacións. E bueno, mañán esperamos que na negociación que vai haber coa empresa que haxa un adianto, que a empresa mova a ficha dunha forma que nos poidamos valorar, porque evidentemente estaríamos moi contentos se de repente houvese unha oferta que as traballadoras puderan considerar válida. Eso sería o noso obxectivo ideal. E, bueno, en todo caso, as decisiones que tomaremos serán na próxima asamblea que teremos o próximo sábado. Tras rematar a manifestación na Praza da Peregrina, os traballadores continuaron a súa xornada de folga concentrándose ás portas dos centros que a Ludec ten nos polígonos do Campiño e da Reigosa. Dúcias de persoas volveron concentrarse ás portas do Centro de Saúde de Ribeira para denunciar a falta de profesionais. Na actualidade, a falla de cobertura de vacantes unidas vacacións fai que a lista de agarda para ser atendido en primeira chegue a demorarse ata un mes. O tempo de espera para conseguir unha cita no Centro de Saúde de Ribeira pode chegar a alongarse ata 3 semanas ou mesmo un mes. As vacacións de algúns médicos unidas ás vacantes sen cubrir o incremento da poboación durante o verán que engade maior presión asistencial fan que os recursos queden baixo mínimos. Xa estamos ahora mesmo con 2 médicos menos, a parte das que empezan a coller vacacións, que serán máis todavía. E dos 3 residentes que tiñamos a esperanza de que se quedaran aquí pois uns mesiños máis, un xa marchou. Co cal imaginádevos, de cara a agosto, en setembro vamos a ser polo menos 6 menos. Imaginádevos, a principios deste mes quixen pedir unha cita para min, o día 3 ou o día 4, e suelo pedila polo teléfono, por ordenador. E xa me daba que en este mes, o día 3, que en este mes non había xa a xenda de médico aberta. Xa estaba coberto, o sea, tiña que esperar un mes enteiro máis para unha cita. Como cada xoves, a Plataforma en Defensa da Sanidade Pública do Barbanza volveu saír á rúa para denunciar a situación e exixir a incorporación de profesionais que garantan unha asistencia de calidade. Simplemente queremos que a sanidade pública se manteña tal como estaba. Queremos que haya máis médicos porque neste mundo moderno e no 2025 merecemos e debemos de ser tratados como a seres humanos e gastar o diñeiro que faga falta público, que é noso tamén, en que haxa mellor atención sanitaria para todos. Mañá volverán protestar, esta vez en Aguiño, onde tan só contan cun médico a tempo parcial. As traballadoras do Servizo de Cociña do Hospital Quirón Salud Miguel Domínguez de Pontevedra retomarán as mobilizacións. Teñen convocada unha manifestación pro vindeiro día 29 de xullo. Será ás 12 do mediodía partindo dende a entrada do Servizo de Urxencias. Tras percorrer o centro da cidade rematarán na fachada principal do hospital. Toman esta decisión despois de que a dirección da empresa Servicios, Personas e Salud despedira 2 das traballadoras do Servizo de Cociña, deixando tan só con 6. Un cadro de persoal denuncian dende Comisións Obreiras insuficiente para levar adiante as súas tarefas diarias e o tempo realizar labores de limpeza e desinfección das instalacións. O sindicato apunta tamén que dende que Quirón Salud asumiu a xestión do Hospital Pontevedrés, o cadro de persoal xa foi reducido en 50 traballadores. As empregadas do Servizo de Cociña aseguran que manterán as protestas ata que a empresa atenda as súas demandas e mellore as súas condicións laborais. Aquí hai un proceso precisamente de reducción de
de plantilla, de reducción de servicios, que busca fundamentalmente mellorar a rentabilidade económica. Xa a plantilla era reducida para canto máis con 2 traballadoras menos, que o que incrementa é a carga de traballo dunha maneira brutal. Comisións Obreiras denunciou tamén as condicións laborais dos traballadores das empresas de traballo temporal, coñecidas como ETTs. O sindicato alerta de que son os que sofren máis accidentes nos seus postos. García Pedrosa tomou como exemplo o accidente que sufriu esta semana unha empregada de ETT da empresa Vertifil en Moraña. Quedoulle a man atrapada nunha máquina e perdeu 3 dedos. Comisións Obreiras reclaman máis inspeccións. Por un deficiente funcionamento da Inspección de Traballo. Aquí estamos de acordo que a Inspección de Traballo ten poucos recursos, pero tamén estamos de acordo de que a Inspección de Traballo sanciona moi pouco, e cando se dan estas situacións, en ese momento intervén, pero a partir de aí as empresas non teñen consecuencias, porque se as empresas tiveran consecuencias, sobre todo de carácter económico, seguramente estaríamos nunha situación distinta a que estamos. O Concello de Pontevedra volve denunciar a discriminación que aseguran sofre o municipio no reparto de fondos da Deputación Provincial. O alcalde capitalino sinalou que, coa excepción de Pontevedra e Vigo, o resto de concellos da provincia viron incrementadas as achegas da administración dirixida por Luís López. Apunta a Miguel Anxo Fernández Lores que esta suba no plan concellos repercutiu nun aumento de case un 40% nas achegas económicas aos municipios, algo que contrasta coa situación de Pontevedra, que continúa a asinar convenios por unha cantidade anual total de 2,5 millóns de euros. Dende o goberno local reclaman que tamén se incremente esta cantidade e apuntan que o peche de 2024 concellos como Lalín, Vilagarcía de Arousa e a Estrada recibirán máis fondos que Pontevedra. Se demostra claramente que o Concello de Pontevedra está discriminado a respecto de concellos que teñen un cuarto de habitantes respecto ao Concello de Pontevedra. Entón nos vamos, obviamente, a insistir e avisamos con antelación porque quedamos fora dese incremento que foi, non foi igual en todos os concellos, pero sí que foi un incremento importante. O Executivo sonense prevé a execución dunha nova pasarela polo Beiril no espazo comprendido entre a zona do Fonforrón e a praia da Arnela. A actuación cun custo de máis de 200.000 euros será financiada con fondos europeos xestionados a través da Asociación de Desenvolvemento Rural da Ría de Muros Noia. O Executivo sonense continúa dando pasos de mellora do seu bordo litoral, potenciando a enorme beleza paisaxística que posúe o municipio. Nesta liña figura a nova actuación deseñada polo Concello, que busca a construción dunha senda peonil duns 300 metros de lonxitude polo Beiril que une o miradoiro do Fonforrón coa praia da Arnela. A obra, cun orzamento de máis de 200.000 euros, será financiada con fondos europeos, xestionados a través da Asociación de Desenvolvemento Rural Ría de Muros Noia. É unha actuación que pedimos a través, unha subvención que pedimos a través da R de Noia Muros, que sabes que somos os 5 concellos, Muros, Outes, Noia, Lousame e Portodosón, e nos pedimos unha subvención de 200 e pico mil euros para que queremos facer unha pasarela voladiza desde o inicio do espigón do Petril de Fonforrón hasta chegar a enlazar co paseo marítimo da Arnela. O Petril non vai desaparecer, entón vai ir anclada a propia pasarela ao Petril, que dar o Petril incluso é unha defensa que vamos a deixar para o propio paseo. Segundo explicou o alcalde, con esta actuación o Concello busca unha dobre finalidade. Por unha banda, mellorar a seguridade viaria na zona e por outra, aumentar o número de sendas peonís das que dispón o municipio ao longo de toda a súa costa. Hai tramos que podemos aproveitar con rutas de senderismo
vale? E outros tramos, porque ao mellor, pois, porque hai rochas ou porque hai unha dificultad ou porque hai unhas escaleiras ou que hai e non é accesible, pois queremos unir eses tramos con pasarelas. Tamén queremos intentar eso, aproveitar as sendas que temos xa de senderismo, non? Que son moitas, e ser capaz de conectar os 30 kilómetros que temos da costa dende Linde con Noia a Linde de Ribeira con estas obras. Ben sean, estes son fondos europeos que acollemos a través da RD ou tamén a través do POS ou a través da subvención da Diputación ou incluso da Xunta ou con fondos propios, e queremos eso, ser capaces de unir todo o que é o territorio de Portosón e facer a senda do litoral. Dende o Concello informaron de que a obra xa foi axudicada, confiando en que os traballos poidan comenzar en breve para que estea rematada antes de finais de ano. O PP de Ribeira levará a pleno unha moción solicitando a ampliación do cadro de axentes da comisaría ribeirense. Aínda que oficialmente están cubertas as 68 prazas do catálogo de postos de traballo da Policía Nacional, na realidade son insuficientes para atender as demandas dunha poboación que rolda os 30.000 habitantes. Por iso instan o Concello a demandar ao Goberno Central a incorporación urxente de máis policía. Os populares destacan tamén a precaria situación da Policía Local con 22 axentes, polo que demandan o Executivo que habilite unha partida orzamentaria para aumentar o cadro de persoal con todas as vacantes que a lei permite. Por último, solicitan que a Xunta Local de Seguridade se celebre cada cuadrimestre para dar conta dos avances en materia de seguridade. Facemos unha pausa para a publicidade, voltamos de contado. O enoturismo foi hoxe o protagonista dun encontro nacional celebrado na adega Lagar de Pintos, en Ribadumia. A cita estivo organizada pola Sociedade Mercantil Estatal para a Xestión da Innovación e as Tecnoloxías Turísticas. O acto serviu para formalizar a creación dun grupo de traballo relacionado co enoturismo intelixente para a xestión deste sector de xeito sustentable e baseado en datos. Unha iniciativa que afrontará desafíos como a diversificación da oferta, a cooperación entre todo o ecosistema de destinos enoturísticos nacionais, o impulso da digitalización do sector e potenciar a actividade económica a través dun mellor coñecemento do mercado. Ademais, a orde do día da xornada contou cunha radiografía actual do sector do enoturismo en España, o estudo dun caso de uso do enoturismo, unha mesa redonda para pasar da teoría á acción en destinos enoturísticos e unha conferencia sobre o modelo ontolóxico aplicado a este sector. Somos un territorio que tenemos un vino de excelente, de gran calidad y prestigio. Somos un territorio que ve en el sector vitivinícola una fortaleza para impulsar la economía y somos, por supuesto, pues un territorio acogedor, atractivo y amigo del turista. Por ello que acoger en esta jornada la constitución de un grupo de trabajo para impulsar todavía más el enoturismo pues supone una valiosa oportunidad para avanzar en uno de nuestros grandes metas para el destino Rías Baixas. Internacionalización, desestacionalización y descentralización del turismo. Que es un mundo, el del enoturismo, como tantos otros, fascinante, porque está lleno de variedad, y lo que hace esto poner esa capa de homogeneidad para darnos una imagen fuera, por una parte, hemos hablado de la importancia del turismo internacional, y poder consolidar los datos nacionalmente. Xa está en marcha o encontro de embarcacións tradicionais que se celebra en Ribeira. Entre os numerosos participantes destaca unha delegación de carpinteiros de Ribeira procedente de Chile, que esta mañá foi recibida por representantes do Concello. O encontro de embarcacións tradicionais volve ás súas orixes retornando a Ribeira, localidade que o veu nacer a principios da década dos 90. Que o encontro de embarcacións tradicionais nacía en Ribeira no ano 1993, e, por tanto, 32 anos máis tarde, volve ás súas orixes. Para min é unha cuestión especial, porque Ribeira é unha vila mariñeira, ligada completamente ao mar, o noso porto, a nosa tradición e, sobre todo, a nosa economía, ten que ver coas embarcacións tradicionais, e de aí foi xurdindo
toda unha serie de industrias que hoxe nos potencian como o Concello marítimo e conserveiro que somos. Faino na súa edición máis internacional, con delegacións chegadas de toda Europa e mesmo de América, cunha representación de Chile. Era a primeira vez que tiñamos unha delegación americana pacífica, do Océano Pacífico en Galicia, que é algo moi importante. Non só iso, sino que ademais a expedición chilena mostraba un moi especial interese en participar no encontro de Galicia. Quere decir que esa festa galega da cultura mariñeira representou para eles unha gran oportunidade. Seguramente máis alá da vistosidade, da espectacularidade dos barcos, máis alá diso, centrado especificamente na transmisión de coñecimentos, na transmisión de saberes dos carpinteiros de Ribeira. O Concello de Ribeira quixo brindar unha recepción aos integrantes deste colectivo, que coa súa participación no encontro busca compartir experiencias e estreitar lazos entre as culturas marítimas de ambos os dous países. Hoy día estamos acá en Galicia estrechando lazos y, como bien dice el alcalde, para nosotros el mar es una gran oportunidad porque volvemos, ¿cierto?, a encontrar también gran parte de nuestras raíces aquí en Galicia. También queremos dejarlo desde ya invitados porque el próximo año se conmemoran 200 años de la anexión de Chiloé al territorio nacional, a Chile, donde Chiloé fue el último bastión de la corona española en América. Dende o Concello fixéronlle entrega das cartas náuticas da Ría da Arousa de Domingo Fontán. Pola súa banda, o alcalde recibiu de mans os membros da delegación chilena unha maqueta dunha embarcación tradicional, así como unha publicación sobre a carpintería de Ribeira no país austral. Porto do Son rememorará un ano máis o seu pasado cunha nova edición da Feira Celta. A cita festiva terá lugar do 25 ao 27 deste mes de xullo. O mercado celta, formado por máis de 100 postos, será o principal atractivo da festa, na que non faltarán tampouco a música e a animación de rúa, nin tampouco os espectáculos de gran formato. Esta mañá presentábase en Porto do Son unha nova edición da súa Feira Celta. Celebrarase do 25 ao 27 de xullo. A súa inauguración oficial terá lugar o venres 25 ás 5 da tarde, coa apertura do tradicional mercado celta, no que participarán uns 100 postos con produtos do máis variado e no que non faltará tampouco a gastronomía. É unha honra presentar outro ano máis unha nova edición da Feira Celta de Porto do Son. Durante 3 días, 25, 26 e 27 de xullo, Porto do Son vivirá e transformarase nun pobo celta, como os de antaño, coa súa música, maxia, teatro, títeres, artesanía, gastronomía, alegría e risas contaxiosas. Un dos eventos máis esperados do verán da nosa vila é que este ano celebrarase os días 25, 26 e 27 de xullo. Durante 3 xornadas, Porto do Son converterase nun escenario de fantasía, historia e tradición, recreando a nosa herdanza celta nun ambiente cheo de cor, música, espectáculo e actividades para todos os públicos. Xunto ao mercado, un dos principais atractivos da feira volverán a ser as numerosas actividades que se organizan durante os 3 días, dirixidas a todo tipo de públicos, dende pequenos a maiores, nas que destacan as actuacións musicais e de animación de rúa, sen esquecer tampouco os espectáculos de gran formato que se desenvolverán polas noites. Dende o Concello destacaron a importancia desta cita coa que arranca a programación festiva do verán, animando a veciños e visitantes a revivir o pasado celta da vila, que cada ano atrae a maior número de seguidores. A verdade é que eu creo que fomos avanzando, fomos mellorando e agora somos un referente. Vale? Hai moitísima xente que nos pregunta, nos chama, cando coincide a Feira Celta de Porto do Son, que sempre lle dicimos que sempre o último fin de semana de xullo, e é verdad que se marca na súa axenda para vir á Feira Celta, non? O comentaba Lidia, non? Que ademais pedimos aos veciños que se acerquen a Porto do Son, como os propios veciños de Porto do Son, que nos introduzcamos como se fora un mercado celta e como se fora un espacio e volver atrás ao siglo I, non? E que sea pois algo que a xente participe, porque de pouco vale que pagamos desde a administración algo se a xente de Porto do Son pois non quer participar e non se involucra.
A praia do Campanario na parroquia Vilagarcía de Bamio acollerá a segunda romaría dos Lombos do Ulla. A cita celebrarase o sábado 26 de xullo a partir da 1 da tarde, ofrecendo música, teatro, poesía e mesmo unha visita guiada aos petróglifos dos ballotes aos seus asistentes. A entrada será de balde. A romaría naceu o ano pasado para poñer en valor este espazo natural, así como para reivindicar o cuidado da ría. Detrás desta cita cultural están as asociacións Galicia Fermosa, Mulleres Rurais de Bamio e Aldea Global, ademais do propio Concello de Vilagarcía. Cada asistente deberá levar a súa propia comida, inda que haberá unha pulpeira durante todo o día. A primeira actuación corre a cargo do grupo de gaitas de Bamio, A Queimada. A continuación será a quenda de Antón Reixa, que levará a cabo un recital poético. Tamén actuará a Turuxo na Codeseira e o grupo Otero e Romero dende o Grove, que presenta Enxebre. O compositor Magín Blanco estreará o seu espectáculo Percorrido, un repaso pola súa carreira musical. O teatro infantil dos Quinquilláns entreterá aos máis pequenos cunha obra sobre a razón pola que a auga do mar é salgada. Finalmente, tamén estará a Factoría de Subsistencia e o grupo compostelán Roberto Sobrado, que cantará temas propios e versións. A visita aos petróglifos comezará ás 10:30 da noite. Actualmente pois está moi amenazado por moitas causas. O ano pasado a última e máis grave foi pois a amenaza de Altri, que aínda está aí, non? Entón, o orixen desta romería é ecoloxista, absolutamente, para defender o que temos. Bueno, é un xeito tamén de disfrutar, pero de unha forma respetuosa, ¿no? Disfrutando do que temos, que é a mellor maneira de protestar polo que non nos gusta ou polas amenazas, que é dicir, disfrutar o que temos, que neste caso pois é os Lombos do Ulla, o Ulla, a praia de Bamio. Podo decir que xa lle gustaría a moitos festivais por aí con un orzamento bastante potente, pois ter un cartaz e unha diversión e unha cultura galega garantizada como ten esta segunda romería dos Lombos da Ulla. Nova cita coa música na comarca do Salnés. Do 24 ao 26 de xullo, a semana previa a festa do Albariño, Cambados acollera unha nova edición do Festival Son do Mar. A cita cumpre 4 anos, aínda que esta será a primeira en territorio cambadés, despois de que se rompera a relación co Concello do Grove. Así, o Son do Mar propón 3 xornadas de música dedicadas a estilos ben diferentes. O indie será o protagonista do primeiro día, subindo o escenario a Xinova, Dorian e Ultraligera. O 25 de xullo celebrarase o Sachazo Rock con el Drogas Ilegales e Heredeiros da Cruz. E despedirán o cartel os representantes da música urbana o 26 de xullo. Actuarán BL, Elegante, Mar Lucas e Drefquila. As entradas xa están á venda. É unha potencia hoxe en día o turismo de festivales, de concertos. Sabedes que temos as muestras en todos que temos ao redor, como se enche todo, non? Tanto os povos como o comercio, a hostelería, hoteles e todo eso, non? Entonces, nós o que decidimos é un pouco apostar por algo diferente. Que quero dicir con algo diferente? Os artistas que nós temos no cartel, raro velos noutro festival en Galicia. Cando o mar normal é que se repitan en todos os lados, este artista está aquí, está en el otro festival de al lado, en el otro, Un plan perfecto para un fin de semana largo, de 4 días, e que, dende logo, desde Cambados estamos contentísimos e orgullosos e nos sentimos agradecidos de que houberades escollido este lugar para facer este festival e que ademais é un festival que nós queremos que sexa con vocación de permanencia, non? É dicir que desde a Xunta de Galicia, como ben dixo xa Mirvi, pois fixo unha aposta clara e definitiva polos festivais aquí en Galicia. Foi unha aposta, eu creo que se está demostrando que foi unha aposta de éxito, porque a gran maioría dos festivales que está patrocinando pois a Xunta de Galicia están a ter uns resultados espectaculares, non?
O ritmo dos 80 fixo vibrar esta fin de semana Vilanova de Arousa. O Pazo de Vista Real converteuse no escenario da segunda edición do Son de Vilanova Fest, cunha aposta baseada na música en directo, o ambiente familiar e a nostalgia dos anos 80. Máis de 3.500 persoas sumáronse á cita, que se prolongou ata as 5 da madrugada do domingo. Polo escenario pasaron grupos xa míticos como La Guardia, Los Limones, La Década Prodigiosa, Zapato Veloz e o Capitán Inhumano. Para facer a xornada máis redonda, moitos dos asistentes chegados de diferentes partes do Estado optaron por disfrazarse, atendendo a distintas temáticas relacionadas cos anos 80. Queríamos facer unha cousa pequena e ao final foi un pouco grande, pero para aportar para as nosas festas, ao final hai moitas entradas en internet, pois, bueno, de Valencia, Barcelona, Suiza, bueno, será a xente, nos imaginamos, si Madrid, será a xente que nos imaginamos que veñen de vacacións. Son de Corón, vivo aquí, isto vai empezar agora, xa veredes o que vai vir. Xa estuveches aquí o ano pasado, polo que estou vendo, non? Claro. O que vai vir. Pero fixastes camisetas e todo. Home, claro, hai que facelo ben, 80-80. E como vos enteraste desde que había festa? Polo Facebook. Sigo todas las redes sociales y me entero de todo. Ah, sí, de me hecho, gusta. ya la cogimos hace 4 o 5 meses, ¿no? En marzo cogimos las entradas. As primeiras nas entradas, as primeiras en chegar. Sí. E as últimas en marchar, espero, non? Home. Que esperades da noite de hoxe? Ben, o ano pasado estuvo ben, que siga igual, me gustou moito. Os Inhumanos o ano pasado fixeron moi ben, moita festa, e pasano ben outro ano máis. Somos cincuentóns, elas son cuarentonas. Ah, bueno, están na flor da vida, vos xa... Nós sí, elas non. Pero mira, tendes que bailar un pouquiño máis que elas e xa quedades ben. Vamos a bailar toda a noite, o que faga falta. Uns 65 nadadores participarán na sexta edición do Arousamán, unha travesía nado entre o Grove e Ribeira que se celebrará o sábado 26 de xullo. Esta proba busca sensibilizar a poboación sobre o dano cerebral adquirido, o tempo que recada fondos para axudar os afectados e as súas familias. Os participantes nesta travesía percorrerán as 7 millas que separan a Praia do Confín, no Grove, do areal ribeirense de Coroso, moitos deles sen neopreno. Unha proba dura que pretende simbolizar tamén a dureza do dano cerebral adquirido, tanto para os afectados como para as súas familias. Unha proba que quere apoiar as persoas afectadas por dano cerebral adquirido, que visualiza o seu día a día, o seu espírito de superación, tamén a súa valentía. Tamén apoiar a Asociación Sarela de Santiago, que presta apoio tanto a afectados como a súas familias. Intentamos representar como nadadores durante 4 horas están no mar, peleando cas circunstancias, cas adversidades que marca o propio mar, as correntes, a temperatura de auga e as condicións atmosféricas, pero tamén para entender como unha familia durante 24 horas ao día, 365 días ao ano, tense que enfrentar a esa mesma situación. Ademais de destacados nadadores como María Vilas ou Jorge Cribillés, na proba tomarán parte tamén deportistas con dano cerebral adquirido, como Jeremías Mateo, Mario López ou Marta Vázquez, que nadará acompañada de Pablo Mariño a bordo dun kayak. Eu teño DSA, agradezo que confiarades en min, co voluntario que me vai acompañar de nado, que xa me acompañou en outras probas, bueno, é unha proba dura, estive entrenando moitos meses. Visibilizar, ¿no? Que é importante a axuda, creo que se visibiliza bastante ben con isto, ¿no? Un kayak é un acompañante, pero quen pasa frío, quen vai a facer o esfuerzo, quen vai a pasar as penurias na agua, vai ser Marta. Nos simplemente acompañamos, pero supoño que como as familias, como os amigos, o estar aí e acompañar fai que un se sinta orgulloso solo simplemente de que te dicen remar a teu lado. Por iso que anímote a que o fagas, que vas chegar seguro, e agradecer iso, que toda a xente que nos acompaña. A véspera da proba celebrarase un encontro no Auditorio de Ribeira con varios poñentes, onde abordarán o papel do deporte e os hábitos de vida saudables para previr o dano cerebral adquirido. Dará comezo ás 7 da tarde.
Poñemos a nota musical o remate do informativo falándolles do concerto que ofreceron onte pola noite en Rianxo, Mediarea e de Vacas. A actuación que reuniu a numerosas persoas celebrouse na Praza Castelao. O concerto serviu de broche final ás festas na honra da Virxe do Carme, que se viñeron celebrando na localidade dende a fin de semana. A proposta enmarcábase na programación da Rede Cultural da Deputación da Coruña, en colaboración coa Asociación Virxe do Carme de Rianxo. Coa música de Mediarea e de Vacas despedimos o informativo de hoxe. A actualidade volve mañá a Canal Rías Baixas. Quedan con toda a información do sector vitivinícola no programa Orixe e Calidade. Sexan felices. Que Dios me libre de botarme chorar. Me bailo de lado a lado, de otro lado. Lo llevo de Romaría, no hay casilla ni Lara ni Lade. Niña Sardiña, niña Santaza, niña Cariña, de calabaza, niña Sardiña, mal me quixere, que me aconselle, que tal quixere, más de señora, más fidalgueiras, teniendo viñas, as costureiras, bucal de reina, corpo de dama, hombre y seda, foxeta lina, que fácil te puedo escribir, ABC, 1, 2, 3, mira que fácil te puedo escribir, estas palabrinhas son oro para ti, mira que fácil te puedo escribir, ABC, chúpame aquí, mira que fácil te puedo escribir, estas palabrinhas siendo de